Amigo Maximino, que tal Maximino? Moi bons días. Bos días a todos. Porque, a ver, cando erades pequenos na aldea, que deporte se facía? Contame, ibades a facer burpees ou que facíades na aldea? O que non había naquele momento eran os xinasios, pero deportes si facíamos. Pero por que se facía deporte nas aldeas? Con que se facía deporte nas aldeas? Os nenos teñen unha cousa, non había televisión, non había maquinitas como hai hoxe, entonces intentaban xogar o que podían, a correr uns detrás dos outros, a xogar a comba. Esta é unha comba que todos os nenos e nenas xogaban con isto. Isto no recreo da escola, despois da escola, entonces había xogos igual que agora, eu creo que máis organizados que agora. Pero daquela, claro, agora hai moito traballo sedentario nas oficinas, non nos movemos nas 8 horas de xornada, pero daquela había moito traballo físico, o sea, a xente non ia ao gimnasio porque chegaba a casa mallada xa. Non se necesitaba. Bueno, que non había, pero vamos que... Non se precisaba o gimnasio. Por exemplo, nos pueblos, todo isto que vedes aquí eran aparatos de gimnasio, o sea que calquera que tuvera unha machada rachando na leña 4 horas non necesitaba ir ao gimnasio. Tamén existía outra cousa, a xente que iba a traballar iba andando. Claro. Entón, a mellor facía 2 kilómetros para ir ao traballo, para lá e para cá, xa tiña completado... Cando non tiña que ir cun saco de patatas, claro, o lombo... ou cunha cesta a vender, etcétera, etcétera. Entón, fai 70 anos, os gimnasios non eran necesarios prácticamente, nin había tampouco. Eu creo que eu de neno non recordo. Maximino, unha dúbida, de todos os artiluxios que temos aquí do sacho, falábamos ahora do saco de patatas, con cal deles crees que se facía máis esforzo físico? Alá vai. Generalmente os nenos intentábamos xogar a pelota. Pero os maiores, cal era o utensilio destes que temos aquí, o sacho, a guadaña, con cal se facía máis forza? O aparato de gimnasia máis importante que había no campo era a guadaña. A guadaña? Sí, porque a guadaña... Pero por que? Porque eu agora vouche facer unha demostración e vas ver os movimentos que hai que facer para secar a erva con a guadaña. Veña. Entonces, o corpo cando colles unha guadaña, cando colles unha guadaña, pois tes que poñerte en forma, coller a guadaña, hai que poñer un pé para diante e outro para atrás, porque se polos pés xuntos non das tirado da guadaña, entonces tes que facer isto, ras, e outra vez, máis, ras. Claro, estás movendo o core, non? Que lle chaman estás movendo a cintura, a cadera, as pernas e os brazos. O sea que, isto sería o aparato hoxe preciso para un señor que queira deixar o gimnasio. Por favor, compre unha guadaña e que teña que non hai problema ningún. Xa ten solucionado o problema do gimnasio. Claro, porque cando levas un rato ca guadaña, Maximino, ahora que che vexo, aquí tes que acabar reventado, Vos imaginádonos con esta guadaña 4 horas seguidas. Buah, pero a ver, a xente canto tempo podía aguantar ca guadaña? Pois había guadañeiros que botaban 8 horas. Que me dis? A erva non había segadoras para segala, había que segala sempre ca guadaña. Entón, a guadaña era un elemento que había xente que... Eu facía 3 días seguidos a semana, ou 4, non era unha broma. É unha pasada, o duro que era antes o traballo no campo. Pero o traballo do campo non só era a guadaña, senón que había a sacha, sabedes o que é un sacho, que se usaba a diario. Si, o sacho que xa de por sí... O sacho é o elemento... A pala... Xa de por sí, lixeiro non é. E o fouciño era un elemento principal no campo. Entonces, toda esta xente do campo tiña un gimnasio na súa casa. A máis glamuroso, Maximino. Pensade que tiña un gimnasio na súa casa. Que ocorría? Que, claro, non necesitaban moitas cousas, porque, aparte tamén, estamos falando, fai 70 anos, as comidas non eran como agora. Claro, antes a xente non tiña barriga como agora, non? Que como iba a ter? Como iba a ter barriga? Se comían cousas naturales e a poucas, non había abundancia que hai hoxe. Hoxe na comida temos que pensar que nos sobra de todo. O sea, que nós íbamos a facer unha comida aí e queda máis comida aí na mesa que comemos. Isto non ocorría fai 70 anos, Antes comíase menos. A xente comía menos, pero comía menos e sano. Claro. Co cual non creaba grasas nin creaba esas cousas. Por qué? Porque comía sano, porque as comidas eran do campo, eran directas, non había
fai 70 anos prácticamente non había frigoríficos nas casas, en lado ningún, había que comer comida. Moita proteína, Claro, hai que comer a comida salada ou como sea. Vale, pero non todo sería traballar, non, Massimino? Tamén, como dicías antes, os rapaces había tempo para xogar, que aí tamén se facía exercicio, porque antes se facía máis exercicio xogando que agora. Vou vos enseñar algo aquí que facíamos os nenos, porque non tiñamos unha pelota, nin ao mellor onde comprala, nos povos. Entón, os nenos inventábamos unha pelota que era un trapo, envolver uns trapos, atalos con unha cousiña, é para xogar. Que chula, así facía desas pelotas. Iso é o que facían os nenos. Que chulo, Bueno, os que non tiñan isto, os que tiñan isto non facían isto, porque isto bota. Pero con isto que podes xogar perfectamente. Pero isto tamén se pode xogar, tirábamos no suelo, todos atrás da pelota, uns por lado para outro, o sea que, pensade que a imaginación, cando non... O refrán dice que cando non hai pan, pois son tortas. A imaginación é importante. E imaginaros que os nenos inventaban unha pelota para xogar, que collían unha corda, do que podían, ou un cordel, ou que había, para saltar a comba. O saltar a comba era moi importante na nosa niñez. As nenas saltaban a comba. Ou xogaban a unha cousa que chamaba mariola, ou unhas raíñas que se iban pintando no suelo. Eu sempre digo que os xogos existiron sempre, non ao nivel de hoxe, porque os xogos están clasificados, pero os xogos na mente dos rapaces sempre existiron, sempre. E agora que estamos falando desta fin de semana onde todos imos a estar pendentes da tele, da radio, para seguir que pasa cos equipos galegos, cando eras pequeno, como se seguía o deporte? Seguíades o deporte? Como se vivían os acontecementos deportivos? Bueno, Íades ao bar, na radio? Na radio, sí. As radios tiñan os domingos pola tarde, acordaréis do carrusel deportivo, eso non se inventou agora, eso vende hai 50 anos para atrás. Entón, todos os domingos na radio se transmitían os partidos de fútbol. Había uns locutores moi preparados, que a verdade daba gusto escoitalos. Sabían o nombre, todo, transmitían o partido como se o estuveras vendo. Isto me trae a min algún recordo. Que recordos che trae? Me trae recordos de que ibas a un bar ou a calquer sitio e non podías facer ruido ningún porque estaba mal e non te deixaban falar. Cuidado que aquilo era totalmente... Os nenos non podían estar ali falando uns cos outros porque... Ala vai! Pero non pasa nada, non pasa nada. Sacho, non pasa nada. Pero esa que quere traballar, esa que quere traballar. Entonces, sí, había as radios que transmitían, pero eu na miña niñez non había televisión. Claro. Entonces, todo o que escoitabas o facías ver ali como se estuveran xogando. E que ocurría? Pois que a xente estaba informada tamén a través da radio. A radio era moi importante porque... As viaxes do coche os domingos pola tarde, si ou si eran ca radio, escoitando, non? O fútbol, o carrusel. Na radio, no coche, todos os coches tiñan unha radio, evidentemente. O coche, se non tiña radio, non valía para andar. O sea, que había que poñer a radio ali, que todavía as primeiras radios que viñeron non tiñan para meter casé ni nada, só era radio. Entonces, había que, si ou si, se ibas no coche con alguén, levaba a radio posta, se ibas no autobús tamén levaba a radio posta. O da radio foi algo que foi moi famoso. Con eso o meu amigo Luis Rial, que era un forofo da radio. E recordas así algún partido, antes falábamos aí dese penalti, non, que fallara aí Jukic, que rompeu aí ese soño do deporte, e recordas así algún partido que viviras así especialmente, cando un é pequeno, que esas cousas nunca se esquecen? Eu teño que reconocer que eu nunca fui un home moi aficionado ao fútbol. Si me gusta o fútbol, e me gusta, evidentemente, pero a min o fútbol non foi unha cousa que me levou... Os días da miña vida non estaban dedicados ao fútbol. Entón, normalmente, o que víamos daquela cando xogaba o Atlético, o Real Madrid ou o Barcelona. O demais, o Deportivo, non sabíamos nin se asistiu, non? Porque se non o transmitían pola radio, claro, me imagino que había o Celta. O Celta é moi antigo, evidentemente. Eu viví en Vigo hai unha afición maravillosa. Moi boa, en Coruña igual. Pero daquela, os partidos que se retransmitían solía ser o Real Madrid, o Atlético de Bilbao, o Barcelona
ou Atlético de Madrid, o sea que dai iba pouco, Pois Maximino, hoxe demos unhas ideas fantásticas a xente, porque a min este gimnasio rural que montamos aquí encantoume, pero tes que probar, porque unha hora ca machada rachando leña, unha hora ca machada son 2 kilos menos, Dous, madre mía. Os que queredes adelgazar, collemos un sacho. E tedes con que, claro, porque non todo o mundo ten un fociño na casa, nin sitio para rachar a leña, entonces, nin unha guadaña. Mentalizados que a xente que facía estes traballos moi duros, pois tiña que comer. E eu recordo algo que os xornaleiros pola mañán xa se tomaban media copa de aguardiente para despois coller a gadaña. E digo eu, e non lle facía daño ningún, non, porque sudaban ali duramente. Sudaban todo. Maximino, que me teño que ir a publicidade. Pero teño unha anécdota que che vou a contar. Sí, pero me teño que ir a publicidade. Eu de neno aprendín a manejar a gadaña antes que o bolígrafo. En serio, que maravilla, E sabes por qué? Por qué? Cando fun á escola non había bolígrafos, pero guadaña había. Que grande, querido Maximino. Gracias a todos por vernos, veña.